gráfica, que está organizada pola sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas do Consello da Cultura Galega. Así pois, saúdo a Manuel Quintana, que é o coordinador desta sección, a Jesús Pastor, que é o coordinador desta actividade, a Darío Urzai, que é un dos relatores, e saúdo tamén, aínda que non este aquí, a José María Luna, que chegará con un pouco de retraso. Os avións non sempre chegan á hora que está pensada. Ben, obviamente, saúdo a todos os asistentes, tanto os que estades aquí presencialmente como aqueles que están conectados directamente a esta actividade. O programa desta xornada di na súa entrada que se pretende establecer unha reflexión sobre as relacións do gravado, obra múltiple, no territorio de outras disciplinas de creación, nomeadamente no da pintura, e tamén se pretende entender cal é a situación da obra gráfica neste momento. Dende logo, este marco do Consello da Cultura Galega é o máis acaído para este tipo de reflexión, pois o estudo, a análise da situación actual das diversas artes ou de outros elementos culturais, se o vemos de maneira máis xenérica, e tamén trazar, ou cando menos intuir, camiños de futuro son esenciais dentro do traballo desta institución. Non se nos pode escapar a importancia que ten a obra gráfica, en concreto a obra múltiple, o gravado, as distintas técnicas de reproducción múltiple, pois é unha forma de facer chegar a arte de maneira máis viable á sociedade. Se todas as obras fosen únicas, pobriños de nós, que as grandes sinfonías só se poderían ter interpretado unha única vez na historia. Ou eu non podería ter na casa un gravado que comprei alá en 1970 cos meus exiguos diñeiros de estudiante dun pintor que comenzaba daquela que se chama Antón Sobral. Puiden mercalo porque era un gravado, non era un cadro ao óleo único, por exemplo. Podemos tender, os que somos ignorantes nisto, a considerar esta obra múltiple como obra menor, especialmente nos grandes artistas ou nos artistas que teñen unha obra moi variada e que parece que esta obra pode ser unha obra menor. Penso que non debemos ir por ese camiño, porque, en todo caso, a acción creativa e o goce ou a emoción que sentimos cando contemplamos esa obra sigue sendo única, independiente do número de reproducións que unha obra poida ter. Así que douvos de novo a benvida a esta xornada. O proveito dela está asegurado, non fai falta máis que ver a categoría das persoas que interveñen e, polo tanto, é unha ledicia para o Consello acoller esta xornada, que non sei se é a última actividade da sección neste ano. Sí, é a última, sí. Pero, aínda sendo a última, non é ningún punto e aparte, nin siquiera un punto e coma, porque as actividades do ano que ven xa están en marcha. Así que, boa tarde. Moi ben, boa tarde. Ben, como dixo Silvestre, o secretario do Consello da Cultura Galega, eu coordino a sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas e, como xa todos sabedes, os que sodes asiduos ás nosas actividades e aqueles que veñen de novo,
que procuramos sempre achegar aquelas actividades que nos parecen que son puntualmente importantes e teñen un interés grande dentro do mundo do que é todo o conxunto da arte. Non sei ata que punto esa outra actividade máis mundana que temos hoxe, que é a actividade que se está xogando en Qatar con feito a selección española, cada mes coincide que xoga agora ás 5 da tarde, ten incidencia en este caso, pero bueno, podría ter algunha, pero de todos os xeitos creemos que todos aqueles que temos un interés por este tipo de actividades, e esta en concreto a mí me parece que ten moitísimo interés porque é unha actividade que trata de facer unha reflexión sobre as relacións do gravado, a obra múltiple dentro dun territorio de outras disciplinas de creación, me parece moi interesante, e máis cando o mundo da obra gráfica un pouco pola incidencia das artes e da obra digital que se aparece nos últimos tempos, está pasando un momento de certas dificultades. Moitos talleres pechan a súa actividade porque non teñen ferramentas para continuar co traballo. Concretamente, un dos talleres que tiña máis produción en Madrid, co que eu concretamente traballaba, pechou hai moi pouco, porque foi quedando de 6 ou 7 estampadores, foi quedando 5 ou 6, e ao final quedou un, e en este momento pecharon esa actividade. Pero, bueno, non por eso non podemos abandonalo, e tendo en conta que en Galicia temos unha certa tradición e unha certa importancia no mundo da obra gráfica. Está o Centro de Betanzos de Jesús Núñez, que mantén unha actividade con certas dificultades tamén, pero tamén mantén unha actividade moi importante. A Facultade de Belas Artes tamén ten unha relación importante ca obra gráfica, e deso vamos a falar un pouco hoxe por medio de dous expertos do que é, que vos presentará Jesús Pastor, que é quen vai a coordinar esta actividade, dous expertos dentro do panorama da edición gráfica a nivel do Estado. Ben, para nós, como sección, esta é a última actividade no ano. Como algúns que xa estivestedes aquí en outras actividades, sabedes que este ano adicamos gran parte do ano a unha revisión histórica da arte galega, sobre todo dos artistas galegos relacionados que formaron parte desos coñecidos como renovadores. Por aquí falamos sobre Carlos Maside, sobre Laxeiro, sobre Souto, sobre Julián Minguillón, Maruja Mayo. Tivemos unha actividade tamén moi interesante a principio do ano sobre o catálogo arrazoado, que de alguma maneira ten algo que ver tamén tería algo que ver tamén con esta actividade polo proceso de edición. Outra actividade sobre o coleccionismo, unha cartografía sobre o coleccionismo no Estado. E de cara ao próximo ano, continuamos con o noso proxecto de revisión da arte, pero, como xa dixen en outra ocasión, vai a ir dedicado ao que foi a xeneración da ruptura en Galicia, ese paso da arte máis coñecida como tradicionalmente galega ao que foi a arte máis conectada cas correntes internacionais e cas correntes europeas da arte que aquel momento que foi a xeneración atlántica que fixo a súa primeira mostra no ano 80, e xusto no ano 83 fixo a última mostra, cúmplense 40 anos, por tanto, que se fixo aquí diante no Pazo de Xelmírez. E de todos os artistas que participamos en aquela mostra, pensamos no ámbito da sección que
que tiñamos que facer un repaso a algún deles que tristemente non están con nós. Entón, veremos e se fará un estudio sobre a obra de Guillermo Monroy, de Monbasco, de Rafa Baixeras, de Luis Borrajo, de Alberto Datas, de Paco Pestana e outras actividades sobre a historia e a relación do nacemento da historia do cómic galego e un pouco pois, o interés que temos desde a sección estar sempre ben facendo revisións que nos parecen puntuais e importantes e ao mesmo tempo introducindo aquelas cuestións que nos parecen cuestións puntuais e de incidencia no momento das artes. Así eu, sin máis, os relatores que van a intervir hoxe, José María Luna e Darío Urzai, que sobre todo para aqueles que estamos dentro do mundo da arte son sobranzoiramente coñecidos, se os vai a presentar Jesús Pastor porque é realmente a figura dentro do ámbito da sección que foi a figura protagonista que foi a que dou forma e modo a actividade que vamos a ter hoxe. Nada, moitas gracias a todos os que estades aquí e esperamos vervos no próximo ano. Vale, hola, buenas tardes. La jornada esta se expresa bastante bien en lo que se ha leído anteriormente, que vuelvo a leer. Se pretende establecer una reflexión sobre las relaciones del grabau versus obra múltiple, sin entrar en la definición de qué es cada cosa, en territorio de otras disciplinas de creación. En este caso concreto, desde la pintura. Lo que pretendemos no es tanto tratar del grabau ni de la obra múltiple, sino ir desde el centro del grabau hacia afuera y desde fuera hacia el grabau, de tal manera que nos quede ahí un hueco que se defina por esas dos direcciones, el ir hacia afuera y el ir hacia adentro. Es como si cogiéramos un agujero negro y tratamos de definir lo que es desde los elementos que atrae el agujero negro y los elementos que echa fuera el agujero negro. De esa confrontación nos puede salir una definición. En vez de partir de la pregunta ya tan, por supuesto, interrogada de qué es el grabau, podemos establecer otro punto de vista, que es este, es el concepto de grabau de una manera dinámica en relación a una práctica artística muy extensiva, como la de Darío Urzai, muy heterodoxa como grabau, pero que sí asume principios de grabau, aunque quizá no tanto procesos tradicionales de grabau, y el análisis que puede hacer comparativo de la situación actual de la obra gráfica contemporánea desde José María Luna, de una trayectoria impecable con respecto a la obra gráfica y desde muchos ángulos, porque su formación es extensa y ha estado desde muchos ángulos analizando, estudiando el hecho del grabau. Cuando se hicieron estas conferencias, pues bueno, los que intervienen suelen enviar un cierto resumen de lo que van a hablar, ¿no? En ambos textos había una palabra que creo que resume perfectamente la intencionalidad de la conferencia. Ambos usaron la palabra hibridación en su descripción de la conferencia, tanto Darío Urzai como José María Luna. Entonces, creo que es una palabra clave para la concepción desde la que podemos también ver la obra gráfica, que no es excluyente, evidentemente, ¿no? Un poco esa sería la intencionalidad de estas conferencias. Y paso un poco a presentar al primer ponente, que es Darío Urzai. Bueno, quedoume unha cousa por decir que darlle as gracias a Manuel pola imaxe da portada do programa, que cando menos dar as gracias, non?